O Taboada levouse o trofeo das Festas dos Milagres gañando por 2-1 ao Atlético Chantada. O partido foi máis vistoso na primeira parte na que os locais fixeron o mellor xogo. Emilio non lle dá moita importancia ao resultado, aínda que recoñece que a vitoria é positiva a nivel anímico. Estas alturas o que nos importa é o resultado, está claro. Por tanto, bueno, pues é importante que tamén empezar ganando pola moral, pero bueno, o que creo que importa agora nestes partidos de pretemporada é que a xente vai collendo o ritmo e collendo a forma. E bueno, a verdade é que para ser o primeiro partido, pues creo que estamos bastante contentos, sobre todo a primeira parte, creo que se xugou bastante ben, tomamos bastante posesión da pelota, con chegadas de peligro. Despois na segunda, pues quizás empeoramos un pouco, eles tamén subiron un pouquiño o nivel. E bueno, xa foi un partido máis igualado, no que eles meteron ese gol e bueno, nós tamén tomamos unha ocasión, pero a verdade é que na segunda parte foi un partido máis loco co da primeira. Neste partido xogaron dous rapaces que veñen do xuvenil tabodés e ademais debutou coa camisola branquiazul un fichaxe desta pretempada. Bueno, importante sobre todo para os xogadores que pasaron a maiores de primeiro ano, como é o caso da Aitor e de Potente, tamén para Fabio, que era o primeiro partido que xogaba con nós, é importante sobre todo para que se vayan adaptando os compañeiros, e bueno, nese aspecto creo que os tres fixeron un bon partido, e bueno, esperamos, agora empezamos esta terceira semana de entrenos e que seguir adaptando, escollendo sobre todo gasolina para máis adiante, que é o que estamos traballando agora, e bueno, xa digo, o importante sobre todo é ir collendo ritmo. A fin de semana o Taboada xogará outro amistoso, esta vez co Antas. O encontro non está exento de morbo xa que Guerreiro volverá a pisar a herba da Medela despois de deixar o equipo a final de tempada. Ademais, outros dous coñecidos como Andrés e Chiqui tamén se enfrontarán aos seus antigos compañeiros. Esta semana temos o Antas, que é un equipo que está reforzado, é o sábado a Arseta aquí na Medela, un equipo que se reforzou ben con Guerreiro, algún xogador do Estudiantil e por aí, creo que xa é un partido para ver o que somos capaces de dar. A ver como seguimos traballando, xa digo, estas alturas tampouco se poden sacar moito balance porque o equipo quizás teñen as pernas, pesan un pouco as pernas polo motivo de que hai bastante carga de traballo, pero bueno, xa digo, a ver como se nos dá.